Érase una vez unha chica que se chamaba Carapuchiña Vermella. Un día foi á casa da súa avoiña que estaba enferma a levarlle comidiña para que se puxera ben e polo camiño atopouse cun leñador moi aposto. Carapuchiña e o leñador namoráronse, pero de un día para outro o leñador transformouse en lobo feroz, co que Caparuchiña Vermella casou un día gris e triste. Carapuchiña estaba moi triste porque tiña que pasar todo o día cociñando, limpando e encerrada na casa. Noites, cando o lobo feroz chegaba a casa, berráballe a Carapuchiña e non valoraba o traballo da casa que ela facía non con tanto amor. Lindo toda, tite. Un día Caperuchiña quedou a tomar un té ca súa amiga Brancaneves e esta contoulle que marchara da casa dos 7 naniños porque non facían máis que traballar nas tareas do fogar. Eles non facían nunca nada. Faloulle do artigo 14 da Constitución española, que di que todos somos iguais ante a lei e non se debe discriminar por razóns de sexo. Decidiu coller a súa filliña e marchar para a casa da súa avoa. Desde ese día Carapuchiña foi moi feliz e coñeceu a outro home bo que si a valoraba tal como ela era. Ditita, roja, carteta. Non a violencia de xénero! Colorín colorado. Usted contestar he matado. Quiero volar, lejos de aquí escapar. Dime, mi bien, ¿quién me llorará? Si me dan alas y echo a volar. Quiero dormir, no quiero despertar. Quiero ser la lluvia al otro lado del cristal. Quizás alguien me espere en la oscuridad.